Acabamos de aprobar o Plan Director de Seguridade 2015-2020, que son un conxunto de medidas para buscar que o uso das tecnoloxías se faga con confidencialidade, blindando a integridade e a autenticidade da información e garantindo a súa disponibilidade. É dicir, se trata un conxunto de medidas para minimizar o impacto nos incidentes de seguridade e incrementar a confianza dos cidadáns no emprego deste tipo de servicios, especialmente no que se refire á administración electrónica.